Bos días a todos. Son Enrique Rodríguez Baixera, son o presidente da Fundación Xesús Baligái e quero agradecerlles a todos ustedes vir aquí a ver esta gran maravilla que se fixo gracias a Iván, a Paloma e a Fundación Xesús Baligái. Isto é para nosotros un proxecto que lle puxemos moita ilusión desde o primer momento que nos falamos con Iván e dixo, pois a Fundación quere participar en isto e a Fundación participou con moito gusto. Sabedes que a Fundación facemos un festival de música clásica no Brao por toda a Mariña, que é como o noso escaparate, e tamén temos outro proxecto como o Sinfónico no Rural, que facemos unha orquestiña de corda con nenos de povos que non teñen escola de música, e tamén facemos en Barreiros, en Alfoz, en Ferreira, facemos unha orquestiña que tamén están por aquí. E despois facemos este proxecto xa, como vedes, tan maravilloso, e espero que os guste e que isto teña continuidade, é o que queremos na Fundación e é o que queremos todos. Moitas gracias. E todas, benvidos a este primeiro Mariña en Canto. Imos a dar comezo presentando o noso principal protagonista. Estaredevos preguntando quen será. Seguro que pensades quen son eu, pero non. Vou sobrada de encanto, pero moi falta de canto. Para o canto temos a eles, que poderían ser un dos primeiros e principais protagonistas, os centos de pequenos cantantes que vos van a facer pasar hoxe un bon momento. Podería ser, quizáis, David, o noso pianista, Elena Rosso, a nosa directora, ou incluso podería ser o principal protagonista, Felipe, o noso guitarrista. Todos son importantes, pero hoxe o principal protagonista vai ser o mar. Por que o mar? Pensadeo ben. Témolo aquí detrás e moitas veces nin o vemos. Semella que non está. E pola contra condiciona todas as nosas vidas. As mareas, os temporais, os solpores. Din que o mar é vida e o mar tamén é morte. Pero hoxe o mar para nós vai ser unha viaxe cara ao descoñecido. Hoxe convídovos a vir con nós a dar unha volta polo mundo seguindo a senda do mar. Tirade da vosa imaginación e por un momento vades a ser moi afortunados porque estades a bordo do buque cruceiro Mariña en Canto. Xa desde a antigüidade, no Mediterráneo, as bellas melodías duns e doutros povos mesturábanse nas viaxes, nas conquistas, e por que non decilo tamén, nas guerras. Por iso, dende aquí, dende este Mediterráneo imaginario, queremos arrear o cabo do noso Mariña en Canto, mentre facemos un canto á paz en lingua hebrea. Un canto que di algo así: o mundo está baseado en 3 piares fundamentais: a verdade, a xustiza e a tan necesaria paz. Penso que esta é a mellor maneira de dar comezo ao noso encontro.
acordo comigo que é unha fermosura de canción e soi o principio. Temos que sair do Mediterráneo para atravesar o Atlántico. Este mar xa nos é moito máis familiar. Xa desde Fisterra miraban a ver que habería lo ao lonxe, pero naide se atrevía a cruzar o Atlántico. Pois nós hoxe imos a cruzalo. Non seremos os primeiros, pero seguro que ninguén o vai facer con tanto ritmo como a nós. A nosa seguinte parada será no Mar Caribe, xa tiñades ganas que o sei eu. Ali sucederon tantas cousas ao longo da historia que sería moi longo de narrar agora. Quedadevos con palabras como piratas, galeóns, tesouros. Seguramente tamén habería algún día aburrido por ali, pero non sei por que non sae nos libros. Pois, para darlle ritmo, agora deixovos con esta fermosa peza de Eva Ugalde chamada Cubanita. Pois temos que abandonar o Mar Caribe, sentímolo moito. Temos que avanzar cara ao oeste. Pero vayan, non podemos. O continente americano ponse ante nós como un muro de terra e vai facer que abandonemos o mar. E iso sí que non. Estamos no Mariña Encanto e imos facer todo o noso concerto polo mar. Faltaría máis. Así que, momentiño. Capitán, por favor, pode cambiar o ritmo cara ao sur, por favor, o rumbo? Sí, gracias. Ollo nas vosas butacas, poñede roupa de abrigo, que vamos hacia o sur e comeza o frío, porque chegamos a Argentina. Aquí toca coller a guitarra. O que me gusta a min unha guitarra, e máis nas mans de Felipe. Imos escoitar unha peza tradicional argentina chamada Vidalita. Unha canción de amor que ten de todo. Máis amor que unha novela turca de 3:30. Hai ata bombas que envían mensaxes segredas de amor entre enamorados. A quen non lle ten pasado iso? A min non.
baixando por Argentina, imos deixando a Argentina e podemos ir hacia o oeste. E aparece ante nós o Océano Pacífico. Como tería que ser o cambio para que a este decidiran chamarlle Pacífico? Pois aquí chega o momento de escoitar unha auténtica oda ao mar. Esta canción titulada Durme pequeno mar é unha obra de Josu Elverdi, compositor o que queríamos ter presente hoxe aquí no noso Mariña Encanto. Josu é o director musical de Ourencanto, o festival no que se basea este encontro no que nos atopamos hoxe. Coa xenerosidade que caracteriza a Josu, agasallou o noso festival cos dereitos gratuitos para cantar esta partitúa súa. E tanto a Fundación Xesús Baligái como as persoas que a cantan non podemos estar máis agradecidos. Ademais, estou segura que vosotros tamén o estaredes despois de escoitalos. Con Josu Elverdi, de compositor, e Elena Rosso na dirección, digo vos eu que nada pode sair mal.
canción aporta moita tranquilidade, igual que cando o mar está en calma. O problema é que o Pacífico, un cachiño está aí ben, pero agora xa se empeza a facer un pouco longo. En avión, din que eu non sei, que xa é unha boa tirada. Pero en barco estamos tardando xa o noso tamén. Así que, cando volvemos a ver terra, levamos un alegrón inmenso. Neste caso, se vos fixades ben, estamos pasando por Malasia para falar de algo que tamén é moi relaxante e que é a lúa. A seguinte canción ten unha letra ben pequena que, en traducido, di algo así como «Vaya, a lúa de 3 puntas». Aínda que non fala exactamente da lúa. Baubulán, que é a canción que se vai interpretar agora, describe a beleza do papaventos tradicional malasio, chamado Bau, con fondo redondeado en forma de media lúa, bulán, mentres voa alto no ceo. A ver, é algo parecido a isto. Isto está feito por 2 pequenos dos nosos coro, que doulles moi chulo, e é para que vos faigades pois unha idea, vale? Esta canción é danza malasia, faise o estilo Dikir Barat, que é un estilo que se fai sentados en filas no chan, con movementos de mans e corpo. Unha pasada, xa veredes.
Volvimos de pasar o Ecuador da nosa viaxe polo mar e chegou o momento de non perder o norte. Imos poñer algo de calma neste escenario. Así que cal será a mellor maneira de non perder o norte? Pois, lóxicamente, ir cara ao norte. Un momentiño. Capitán, por favor, poña rumbo ao norte. Sí, suba, suba, suba ata chegar a Xapón. E chegamos a Xapón. Xapón ten un feixe de cousas boas. Non só vos falo do sushi, tamén vos falo da súa cultura milenaria e da súa música. Tanka é unha composición de Eva Ugalde que colle un poema de Yakamochi Otomo e o transforma nunha fermosa peza musical na que o alumnado utilizará uns sabanos fabricados por eles mesmos. Fixades vos nas vosas mans, se poderedelos ver. E vanlle dar máis emoción a esta canción. As tankas son un tipo de poesía tradicional xaponesa que busca decir as cousas en segredo, de xeito críptico, evocando sensacións. E agora, os nosos cantores vannos facer emocionar, aínda que non teñamos nin idea de xaponés.
facer un pequeno recompilatorio. Estivemos en Europa, en América, en Asia... pero pasamos ao lado de Oceanía e digo, tocamos. Non, momentiño. Capitán, sí, volvo ser eu. Viremos rumbo, por favor. Voltamos cara ao sur. Mire, marque aí que queremos ir ás illas do Estreito de Torres. Torres Strait Island. Pois que te desobedous en inglés. Nestas illas aparece a nosa seguinte canción, Seserelle. Unha canción que fala sobre o vento que sopra nas montañas. Os aborixes acompañaban esta canción co lumut, un instrumento tradicional que en moitas ocasións tamén o facían con bidóns de petróleo baleiros. A canción ten música, pero tamén ten baile. Un baile enérxico que, sen dúbida, nos vai levar a outras latitudes. Disfrutádeo. Avanzando xa ata o final da nosa viaxe marítima. Agora, señor capitán, queremos botar o risón pretiño de África. Aquí imos a escoitar a canción dun autor norteamericano chamado Jim Papoulis. Quen é Jim Papoulis? Mirade, Jim Papoulis viaxa por todo o mundo facendo talleres de cancións e composicións para nenos e adolescentes. Sempre se interesa polas músicas propias do lugar que visita e despois mestura esas músicas con ritmos do máis variados. A súa música fusiona estilos e cruza fronteiras culturais mesturando ritmos e estilos. Iso sí, sempre defendendo a infancia e a música como unha ponte para inspirar e promover a humanidade. Iso é o que intentamos aquí, no Mariña Encanto. Un encontro non competitivo
onde se mesturan tantos e tantos individuos na busca dun obxectivo común. A continuación, deixovos cunha preciosa canción que se chama Cusimama. Agora toca o momento de darvos as grazas ás familias que apostades por este tipo de actividades para os vosos fillos e fillas. Co canto grupal, a forza e a emoción que se xenera cantando e facendo equipo, digo volo eu que o presenciei, é maxia. Isto é inigualable. As familias que o fomentades de corazón, transmito-vos as gracias de parte de todos. Gracias, de verdad. Temos a gran sorte de ter unha fundación, Xesús Baligay, que apoia este tipo de proxectos, un profesorado de música que perde ou invirte máis ben o seu tempo libre en traballar para que todo isto que está acontecendo aquí sexa posible. E tamén familias. As familias que a través da vosa educación aportádesnos o máis valioso que é esta materia prima,
Espero que señades conscientes de todo isto. Pero sinto, chegamos ao final da nosa viaxe polo mar. Gracias por ter usado as nosas instalacións deste buque Mariña Encanto, vai a cruceiro, que vos iba a decir un domingo pola mañá que vos iba desde cruceiro. Pero para rematar, vamos a escoitar a canción Yesu Niwangu, que é unha canción de agradecemento escrita por Ruth Morris Gere, unha das compositoras actuais que máis escribe para a infancia e a adolescencia. Con esta canción chamada Yesu Niwangu, imos a rematar a viaxe. Quietos, que o festival non remata. Porque despois teremos con nós a todas as persoas participantes cantando unha canción de xeito conxunto. Tranquilos que eu non canto, porque senón xa... E agora chegou o momento de recibir a todos e todas os participantes para facer o canto común. Pero antes chega o momento dos agradecementos. O noso primeiro agradecemento é para o profesorado destes nenos e nenas que tanto traballaron para que fose posible reunir aquí, porque a cifra hai que decila, casi 250 cantantes. Quero que repitades ese forte aplauso para recibir a Nuria, Cristina, Mario, Roberto, a Iván,
Graciela, Nair, Felipe, Raquel, Antonio. Hola. ¡Hola, qué guay! Gracias. Qué guay. Qué bien me queda. Bueno, tamén queremos agradecer o esforzo e implicación no noso proxecto ao noso super pianista acompañante David Guapo. Que ben o fixo. David, tamén iba che dar unha flor. Bueno, que guai, xa non reparto. Vale, o noso seguinte agradecemento é para a persoa que se encargou de dirixirnos no día de hoxe, na formación de xaneiro tamén, que ademais, hoxe, coincide que é o seu aniversario, que pensou que non nos íbamos a acordar. Así que... Elena, feliz cumple. Como é costume, penso que lle podíamos cantar un cumpleanos feliz, digo eu. Aí ben entonado, e logo non. Non vou facer de directora, que parece fácil, pero é difícil. Entón, se vos animades, Iván, podelos guiar tú a cantar un cumpleanos feliz. Veña. Señor pianista, por favor. Non esperedes que cante. Bueno, ahora sí toca rematar o Mariña Encanto. Si desexamos todos xuntos que isto se repita, eu penso que o conseguimos. Porque saliu de maravilla, vaya bo rato que pasamos hoxe. Eu que vin todo o proceso, poido vos decir que aquí houbo maxia. Non sei o que facía o Mago Antón, pero isto era maxia, de verdad. O que se esforzaron e o traballo que hai detrás é admirable. Así que para despedirnos, imos vos agasallar cunha canción que se chama, é un canto africano chamado Simamaka. Moitas gracias.